O Concello de Pontevedra quere saber se o Marqués de Valterra, que dá nome a esta praza de Estribela, é Pascual Díez de Rivera e Casares, quen tivera responsabilidades políticas na ditadura franquista. Foi responsable da política social que tiña que ver coa pesca na dictadura franquista. De feito, exerceu como xefe do Sindicato Nacional de Pesca, Sindicato Vertical, e procurador das Cortes franquistas. Os estudos están no seu momento inicial. O Concello traballa na busca de arquivos e na recollida de testemuños para coñecer a procedencia desta denominación. A súa intención é avanzar na eliminación dos restos da ditadura franquista do Rueiro pontevedrés. Vamos a encetar, imos a traballar pola dignidade de todo o que teña que ver cos espazos públicos en Pontevedra, tamén coa variante simbólica de que aínda queden restos de franquismo na nosa cidade. Neste camiño, o Executivo local estudará tamén a retirada das distincións municipais a altos cargos da época franquista. Estou segura de que van a desaparecer, vale? O que estamos facendo é activar un inicio para, como digo, eliminar todos os restos do franquismo. Veuse facendo, e sí que me gustaría poñer en valor o traballo que se veu desenvolvendo dende fai máis de 20 anos, e dun xeito, e tamén compre dicilo, mesmo sendo pioneiros. Gulías apuntou que o Goberno manterá reunións con asociacións da memoria e con todos os partidos da Corporación Municipal para continuar este traballo.